As reiteradas denuncias dos veciños afectados pola edar de Couso en Ribeira chegaron ao Parlamento da Man de En Marea. A formación política demanda da Xunta a adopción de medidas para acabar cos frecuentes vertidos e emisións de gases que se veñen producindo dende a posta en marcha desta infraestrutura. Propoñen ademais un análise polo miúdo para determinar as posibles responsabilidades derivadas dunha deficiente execución das obras. Ademais das molestias e problemas de saúde derivados da emisión dos gases, os veciños denuncian os constantes vertidos do aliviadoiro da Guiño, o río Listres, que carece de saída ao mar pola alteración do seu cauce natural por mor dunha actuación acometida por Costas. Por esta razón é frecuente o anegamento de terreos aledaños con augas residuais. Dende En Marea solicitan información sobre as actuacións previstas para corrixir todos estes problemas, así como os custos que terán e quen os asumirá. Lembran que se trata dunha infraestructura nova financiada con diñeiro público que supera xa os 19 millóns de euros de investimento.